unha resolución negativa, o que se considera negativo sería unha devolución das axudas, sexa dos inversores ou dos armadores de calquera das patas que sustentan o sector, pois significaría prácticamente un golpe de morte ao sector. Levamos tempo xa pelexando por este tema, parece que non nos levantan a patada en riba, esperamos que quen teñen que facer a presión en Bruselas que a faga ata o final. Ao longo de toda a mañán se fixeron distintas asambleas en distintos horarios nos distintos centros. Aquí temos que ter en conta que temos dúas realidades distintas, ¿no? Aquí temos centros que xa levan pois tempo pechados, esa é a realidad. Outros que neste momento pois aínda teñen actividad, pois iso é un pouco a diferencia, ¿no? En os centros en que non hai actividad, pois se fixeron asambleas, esa de mañán xa estuveron pechados. En outros centros, pois como este, por exemplo, aquí Metal Sí, o que se fixo foi ese peche se produce co comité, cos delegados, en espera de que, bueno, de que remate a actividad pois deste día, ¿no? O sector leva 2 anos sin contratar ningún barco e canto máis volta se dé, canto menos clara sea a decisión, pois máis complicado vai a estar, non? De todas, tamén votamos en falta que o goberno central dunha vez por todas aposte por este sector, se poña liderando realmente o que é o sector naval e que empece a decir públicamente cara aos armadores, cara aos estruturadores, cara a todo o mundo, que o goberno vai a poñer en marcha o novo sistema que temos, o novo TASLIS, que está desde xaneiro en marcha, pero realmente todo o mundo ten medo porque nadie se fía de que non teñan que devolver ao mellor de no futuro, non? Eles teñen esa necesidade de demostrar que, pois, que están facendo algo polo sector, cando todos temos claro que en 2 anos non se fixo nada e simplemente se dedicaron a facer campañas de propaganda simplemente, bueno, para non asumir a súa responsabilidade como goberno, non? Non se vai acabar aquí, que se teñan as consecuencias, se a resolución é negativa, por suposto. Nos non vamos a parar.